Benvidos a Reconcho Gamer. Hoxe imos con outro vídeo de reaccionando a bandas sonoras. Se queres que analicemos un tema en concreto de videoxogos, non tes máis que poñelo aquí nos comentarios e nos vindeiros vídeos farémonos un repaso aí con ele. Que feo quedou isto, facer un repaso. Hoxe imos con unha que nos deixa Pag B666. Pusimos con Turrican 2 The Final Fight, que o tema creo que tamén se chama The Final Fight, ou eso estou entendendo aquí polo que estou vendo. Turrican 2 non o teño super ubicado, pero creo que é un xogo de disparos en naves, mata marcianos, se queres chamarse así, e neste caso na versión para Amiga. E xa me vai dando unhas pistas aquí Pag B666, o cal é perfecto, así xa non teño que pensar nada do que teño que decir. Que digo, Amiga era un sistema de 4 canles digitais que 2 soan por un lado e 2 por outro, que da dereita, e que non tiña sintetizador, funcionaba a base de samples, que estamos falando de comezos dos 80, se non estou trabocado, co tema da Amiga. Como xa vos citei en algún dos vídeos de Mega Man ou de xogos da NES, nese momento as consolas ou os ordenadores eran quenes tocaban, quenes recibían a información e eles teñan os instrumentos que iban reproducindo eses sons que lles mandaban unha partitura aí con código todo de show. Pero non hai unha peza que foi grabada noutro sitio, metes aí e reprodúcese, como xa pasa a partir das consolas de CD e que está xa super extendido a día de hoxe. Non, naquele momento era o ordenador ou consola a que tiña que andar interpretando e tocando. Entón hai varias maneiras. Principalmente podía ser por sintetizador, que o sintetizador sería unha cousa como isto, no que se dá unha información da nota, a duración tamén que soa, longa, corta, repetida, todo este tipo de cousas. E que logo tamén podría ser unha sintetización de forma triangular, sinusoidal, ou como se diga, cadrada ou cunha onda. Formas xeométricas que xeran unha onda. Isto é triángulo, isto é sinusoidal, isto sería cadrada, que soa moi a pitido de cando dis un taco, e que me non o faría nunca. E logo temos o dos samples. Os samples que consiste en coller unha mostra de audio, digitalizala e facer que funcione. Por exemplo, cando temos unha batería destas electrónicas e soan a un tambor, realmente é un tambor que foi grabado e agora, cada vez que se golpea, ten aí. Probablemente terá varias samples, varias mostras, imos chamarlle mostras, se lle das máis forte ou máis febre, igual o ataque é distinto, co cal non é sempre só o mesmo tambor, senón que hai un pouco de algúns matices según a intensidade que golpeas, máis lado volume que soe ese tambor. Nestas consolas tamén había algunhas que funcionaban por samples, por mostras. Entón, aquí non sei exactamente se era o xogo que viña cas mostras e a consola executabas, ou se a consola tiña unha serie de mostras xa de serie e o xogo facía de chamada a esas mostras. Aí onde teño dúbida, que se vos interesa que nos metamos neste aspecto máis de como o tema dos sintes, das mostras, todo isto, deixando nos comentarios tamén, miraremoslo máis con calma. Hoxe é reaccionar. Así que dito isto, e sabendo que esta consola vai ir por mostras, e aparte van soar dúas por un lado e dúas por outro, pode haber 4 mostras soando a vez, co cal moi importante hoxe ter aquí, se os coitados con cascos mellor, se non te dai os altavoces cada un dun lado para que percibades todo no seu esplendor. Imos con este Final Fight Turrican 2. Se entropía me deixa. Vale, primeira pausa. Vou facer a pausa para que entendades. Nese momento está sonando todo a tope. Había un tambor. E por debaixo pa. Eso quere dicir que están a tope. De feito, voume parar só aquí para que logo vexades como funciona isto que vos acabo de contar. Por un lado, efectivamente, o primeiro son da batería entra polo lado esquerdo, no meu caso estamos en modo espello. Logo, as dúas primeiras notas que se van sumando van polo outro lado e a última volve para o mesmo sitio onde está sonando a batería. E vemos que logo hai un colchón con esas tres notas que forman, digamos, o acorde, e logo hai un que aparece tamén polo sitio onde está a percusión. Así que este é o plantexamento, son 10 segundos temos isto, así que agora a cousa tamén deixo-vos tamén un pouco para vos para ir xogando, e vou intentar ir cantando por onde van as cousas, pero de por onde van esas melodías e demais. Agora sí, comezamos imos do tiro. Veña, esta é a boa, terceira. Claro, aquí engana. Por percusión só vai o bombo.
E van cambiando a percusión, veces vai por un lado, veces por outro. Aquí cambio o tema. Primeiro tema xa tiñamos. Solo de sinte. Este baixo. Volver a retomar do comezo. Creo que do comezo. De todas maneras, non sei se por la versión esta, que yo de algún momento estou escoitando tres cousas polo mesmo lado, En que pode ser cousas que teñan eco, se manteñan e sigue estando outro lado. Pero hai os acordes, daba dous aquí e a batería ao mesmo tempo. Interludio aquí con batería. Como vedes, son sons sampleados que decían a batería. Agora están en estéreo. Esta partícula xa vimos antes tamén, o que pasa agora non está o resto da melodía. Se baixo. Está repetindo de antes, pero cambiando de instrumentación. Subiu un pouco o escalón sobre o mesmo, que falamos sempre das modulacións. Ese efecto tucu, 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 tucu. Claro, era a mesma melodía que tiñamos antes, o que agora está máis arriba. O de sempre. Seguimos subindo de todo un pouquiño a pouquiño, hai máis tensión. Entendo que isto é unha batalla final, as cousas van escalando. Volve a subir. Agora con baixo. Aparte un baixo que non se move, xera tensión ao non moverse, digo eu. Agárrame aquí esta nota. Respiramos outra vez. E agora non sei se volveron ao original, ao ton original. É como que igual, non sei, se fose un boss, seguramente sería que vai cambiando de estado o boss. Volve a subir. Ahora o baixo que leva o peso. Este sinte que fai a melodía xa é semellante ao que levamos coitado antes. Volve a subir.
solo xa escoitamos antes. É como unha especie de temple block, que é como unha percusión que dá nota, como se fose un xilófono, máis ou menos. Fixar todos esos. Están facendo as cordes, só que agora con máis tensión, facendo contras. Volve a subir, entra, pero entra subidísimo, nun tono que non lle tocaba. Volve a cambiar. Pam, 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 pam. Y vuelve a cambiar. Está rematando. E volvería a comezar. Fixabes, xusto xa comezo que os coitamos. Xa comezo? O cal está pensado para que isto volva a comezar. Xa sabes que moita música de videoxogo está pensada para que nunha fase non remata a canción, senón que sempre vai soando hasta que rematemos a fase. Pero non remata a canción. A ver, é complicado pararnos en todo. Se nos parásemos en todo minuciosamente, este vídeo da hora non vai, nin por moito que corte e edite. Temos varias cousas. Primeiro, digamos que hai unha serie de temas que se van repetindo, van xogando con eles con distintas instrumentacións, a veces quitamos o baixo, outras quitamos os acordes, outras non aparece, digamos, a melodía que esperamos, pero está o colchón que leva por debaixo. E xogan moito ao ter un tema que é un pouco que nos dá ese empurre, esa seguridade, ese tensión do xefe, que é ese pam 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 para pam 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 para pam pam pam. E aparte cando fai ese pam pam pam, que é como momento de repouso, aí o baixo sempre está apoiando en plan pam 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 pam. Entón, digamos que o tema principal sería ese, o que van logo xogando con el, metendo algún solo de sintetizador, ou hai un momento que había un unha cousa así. Este pam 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 xa pasaba nalgún dos xefes de músicas de xefes que miráramos. Bueno, isto dá por feito que este é o xefe final, pero igual vai de saber, pero eu xogaría, por favor, Pac-Man 666 ou alguén que coñeza o xogo, se me pode confirmar aquí nos comentarios. Perfecto. E o que fai, como eso, como é unha cousa difícil que vai cambiando, vai mutando. Os xefes non é unha cousa estar cómodo, é unha cousa que é inquieta, xera tensión. Entón vai todo o rato cambiando ese pam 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 pam, pero logo pam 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 pam, e logo outra vez pam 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 pam, e logo outra vez pam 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 pam. O sea, que vai como non sabes moi ben predecir por onde vai, non sei que xa teñas tan chapada a melodía que sabes, pero senón é pouco predecible nese aspecto, co cal sí que, claro, é un tema máis difícil, vai moi acorde con cos xefes, que tes unha dificultade tamén a hora de predecir a música, non estás tan cómodo porque a música tamén está xogando contigo. E logo, pois eso, momentos puntuais que vamos citando, como ese baixo que aguantaba aí, e a verdade é que, claro, eu intentei ir seguindo o tema de por onde van soando, así que xeralmente tes dous instrumentos por un lado, dous instrumentos por outro. Hai veces que a impresión que hai máis, pero simplemente eu creo que van enchendo os ocos. Por exemplo, un bombo ou a consola solta input, solta bombo, e logo nos ocos vai metendo un baixo ou metendo outro instrumento. Entón, eso sí que pode facer. Entón, hai momentos que parece que están sonando máis cousas porque realmente están enchendo silencios entre distintos instrumentos, cando en teoría só pode haber 4 sonando a vez, pero como van alternándose no mismo compás, van entrando varios en distintos puntos, parece que hai máis soando. Eso é unha cousa que explotan tanto todas estas consolas de 8 bits ou computadores tipo Spectrum, Amiga, Commodore, en fin, ata incluso unos 16 bits, en que tiñan máis posibilidades, tamén tiñan que exprimir moito para sacarle todo este xugo. O truco principalmente consiste nos ocos, que nos deixa un instrumento como pode ser unha batería, que obviamente non soa todo o rato, a batería soa só cando se golpea, non aquí que non teño unha corda máis agradable para tocar, pero non iso. Aquí cando manteño, mentre está mantendo, está soando. No momento que solto, xa está. Pero na batería, pum, eso soa, quedou soando e xa está. E o efecto xa está conseguido. E logo, a verdade, a escolla de sons, pois é moi dos 80, é moi peli dos 80. O sea, moi isto que chamamos agora Vaporwave. Estamos falando un xogo de maquiniñas, de naves,
Pois non, mira, levo trabucado todo este tempo. Pensei que era un xogo de naves, pero non, é un xogo de disparos como poder ser un Contra, un Gunstar Heroes, non sei se chega a ser Run and Gun, pero vale, mira. En fin, pero de toda maneira sí que a estética é moi ciencia ficción, moito robot e cosas desas que nese aspecto por onde me soaba. Pasa que na miña cabeza era que era con naves, simplemente cámbialle con xente apañada aí con carcasas metálicas e ese tipo de cousas. Desaparecemos os cascos. Nada, en fin, que é un tema que está interesante. Neste caso non engana, ou ao que soa, tamén un pouco por imposición da época, que sabedes que cando intenta facer unha batería sona máis sintético do que unha batería de normal sería. Eso tamén por limitacións do hardware, máis alá de que logo se opte por el como recurso estilístico. E iso, eu quedo con que teño un tema principal que o van mareando un pouquiño, non van resolvendo nunca esa tensión. E que o dito, se queredes que nos metamos no tema este máis de sintes e samples, deixado nos comentarios, e senón tamén se queredes que analicemos a vosa peza favorita de videoxogos, por exemplo, pois deixado aquí nos comentarios, nos vindeiros vídeos, encargámonos dela. Non lle facemos un repaso como dixemos ao comezo. Graciñas PackB666 pola recomendación. É interesante ver como se sacaba xugo tamén aos chips de son que había na época. E por demais, xa sabedes, na descripción tedes a ligazón a nosas redes sociais, ao Twitch, ao podcast, a Spotify. Spotify non está, pero tamén temos o Curcho Game en Spotify, xa está, aí. Vémonos no próximo vídeo, saúdos de Iago Gordillo e coidadevos. E mentras tanto, tedes por aquí pois algún dos outros vídeos así relacionados con son, por se queredes tamén fedellar por aí.